Feijóo, estamos vendo que a medida que avanzan os días o Partido Popular vai perdendo os complexos. Incrementanse as voces que desde o Partido Popular falan xa sen ambaxes da introducción do copagamento sanitario, de pagar por unha consulta, de pagar por unha proba diagnóstica, de pagar por unha operación. Primeiro foi o presidente da COE, logo o presidente murciano, agora é a FAES do señor Aznar, a que advoga claramente por introducir o copagamento. Por certo, tamén este día o señor Hernández, o seu conselleiro de infraestructuras, falaba de eliminar o gasto social para entregarlle os cartos a constructoras e bancos a través das PFEIs. Así andamos, hai 15 días denunciábamos nesta mesma tribuna que vostedes privatizaban centros de día, vivendas comunitarias, fogares residenciais, pero que deixaban a metade das prazas pechadas. Cousas da austeridade, en tanto hai máis de 50.000 dependentes neste país esperando unha prestación. Neste tempo, desde as eleccións municipais, incrementaron vostedes nun 27% o prezo das prazas públicas nas escolas infantís, reduciron a partida para comedores escolares, reduciron as axudas para libros de texto que antes xa fixeran que non foran gratuitos e deixaron sen financiamento as políticas de exclusión social e de loita contra a pobreza. Mas a súa carreira de recortes sociais non rematei aquí. Tamén, xusto día despois das eleccións municipais, os concellos galegos comezaron a recibir cartas de liquidación do Consorcio Galego de Servizos Sociais nas que se lle reclaman, a través dun requerimento, cantidades abusivas polo mantemento de centros de día, de escolas infantís, xestionadas polo consorcio e que na maioría dos casos, lembrolle, son de titularidade dos propios concellos. A este respeito hai que engadir e hai que sinalar varias cousas. En primeiro lugar, a liquidación asinada polo xerente do consorcio non parte de cifras reais, senón de estimacións orientativas. En segundo lugar, esta liquidación non ten en conta o valor das achegas municipais como o valor dos terreos ou o valor dos edificios, que lembro, son, en moitos casos, de titularidade dos propios concellos. Exíxese, ademais, o pagamento en metálico destas cantidades, volvo a repetir, abusivas, sen se teren en conta os custos que os concellos soportan directamente en forma de limpeza, suministración eléctrica, etc. E que, ademais, estas liquidacións xíranse aos concellos de forma ilegal. Ilegal porque, en primeiro lugar, o xerente do consorcio non ten competencia para realizálas. Non a ten. En segundo lugar, ilegal porque esta liquidación, esta valoración do que os concellos deben aportar, debe negociarse, debe falarse na comisión de seguimento do consorcio onde participan tamén os alcaldes. Vostedes, esta idea que teñen da participación, eliminan ese órgano, eliminan esa negociación cos alcaldes e alcaldesas. Mas temos para nós, señoría, espero que vostede non lo desminta, que esta decisión non é gratuita. Exixir dos concellos cantidades abusivas para se manteren no consorcio e abrir as portas á privatización destes centros e destes servizos que aínda son xestionados de forma pública. Espero que vostede me dé unha explicación razonable e unha explicación, aquí que hai alcaldes, hai medios de comunicación, a este novo recorte social e a este novo abuso. Mais nada por agora, moitas e moitas gracias. Ten a palabra para respostar o presidente da Xunta. Moitas gracias, señora presidenta, señoría. Permítame que cite unhas declaracións feitas fai unhas semanas. Temos que ser conscientes da situación da crisis e iso implica que haxe recortes, reduccións, en algúns casos ata un reseteo na xestión. Esta afirmación, señorías, non é miña. É do líder do BNG con maior respaldo electoral. Supoño, señoría, que vostede non se refire a estos recortes que anuncia, supoño que de forma responsable, o alcalde de Pontevedra. Esa frase e esta manifestación, é verdad, foi anunciado 16 de xuño, xusto despois das eleccións locais. Non sei se fala vostede de esas asendas ocultas ou de outras asendas ocultas. O que sí é certo é que o alcalde de Pontevedra, de forma responsable, lle decía aos seus cidadáns, eso sí, despois das eleccións, de que serán necesarios recortes, reduccións e reseteos na xestión. Non sei se fala desos recortes ou dos recortes feitos polos seus socios de goberno, é dicir, do recorte nos salarios a 150.000 empregados públicos galegos,
do recorte das pensións a 500.000 familias galegas, do recorte a todos, porque se incrementan os impostos que temos que pagar para comprar todo a través do imposto de valor engadido, ou, por exemplo, do recorte que supón nas rentas disponibles as subidas da luz, que hoxe, polo que se ve, poden volver a subir outro punto e medio por cento. Señoría, non convén negar a realidade. Convén xestionala co rigor, coa responsabilidade e coa prudencia. Non recoñecer a realidade supón, sin ninguna dúbida, ter garantido o maior recorte social da nosa historia. Señoría, na maioría das comunidades autónomas se está discutindo agora como poden pagar as nóminas. En Galicia estamos discutindo de como podemos mellorar os servizos públicos. Por eso, señoría, permítame que celebremos entre todos que hoxe temos máis educación pública que fai 2 anos. Sí, porque temos 31.500 alumnos con ordenador. Sí, porque temos 29.000 alumnos no ensino público que poden estudiar unha terceira lingua. Sí, porque incrementamos en 5.000 as prazas de formación profesional. Sí, porque puxemos 6.000 plazas de comedores escolares, 6.000 novas prazas. Oxe, señoría, temos o doble de dependentes cobrando que cando vostedes gobernaban. Oxe, señoría, temos tantas plazas de residencias da terceira idade como tantas novas como en 4 anos cando vostedes gobernaban. Oxe, señoría, temos tantas prazas de escolas infantís, tantas en 2 anos como en 4 anos que vostedes gobernaban. Oxe, señoría, temos unha sanidade pública máis eficiente, ás veces en solitario, outras veces de acordo con vostedes aprobando o catálogo de fármacos declarado na primeira parte do proceso plenamente constitucional. Vaya rematar, por eso, señoría, en relación co consorcio, simplemente lle recordo que estamos solicitando os convenios e o cumplimento dos convenios asinados polo seu goberno cos concellos que conforman o consorcio. Supoño, señoría, que por reclamar o que vostedes mesmos firmaron na anterior legislatura non estamos disminuindo a calidade dos servizos públicos. Señoría, en Galicia hoxe hai máis servizos públicos en plena crisis que en balance económico. Moitas máis nada, moitas gracias. Presidente. Réplica para o señor Eimerich Cano. Sí, efectivamente están os servizos públicos en plena crisis. Iso non lle vou negar en absoluto. Mire, declaracións do alcalde de Pontevedra, efectivamente, no momento de crise, no momento de reducción dos ingresos das administracións públicas, hai que priorizar. E iso supón recortar certas partidas. O que sucede é que se pode recortar en gasto superfluo, en obras, pero priorizar a protección, os que máis o necesitan, priorizar o gasto social, e non o que recomenda, ou aquilo polo que directamente aboga o seu goberno en boca do señor Hernández, que é recortar o gasto social e meter o diñeiro nas constructoras. Iso non. Iso é o que non hai que facer. Pero bueno, pois, cada un sirve os intereses que sirve. Eu tamén lle podo facer algunha cita, por exemplo, do seu programa electoral en materia de dependencia. Garantir o crédito necesario, din vostedes, no seu programa electoral, para que ningún dependente quedes en a prestación a que ten dereito. Neste momento hai 50.000, máis de 50.000, señor Feijo. Así que vayan, por favor, habilitando ese crédito. E indo o tema desta cláusula dos convenios asinados polos concellos co consorcio. Os convenios din, efectivamente, nunha cláusula que os concellos teñen que soportar 1/3 do gasto de mantemento. Pero claro, para calcular cal é ese terzo, o cálculo non pode ser unilateral por parte da xerencia do consorcio, que, lembro, non ten competencias. Ese cálculo debe facerse en órgaos do consorcio no que participan tamén os concellos, no que participan tamén os alcaldes. Ese cálculo debe facerse tendo en conta as aportacións que fan os concellos en forma de servizos directos, de suministración eléctrica, de limpeza, e en forma tamén da aportación que fixeron de edificios, de terrenos e de outro tipo, ademais de achegas. E, por certo, debe facerse de forma tamén negociada, de forma que respete os procedimentos e que respete a lei. Non é o que están facendo vostedes. Vostedes o que queren é que os concellos, a través dun requerimento no que lle din que ademais esa cantidade xa é líquida e inmediatamente exixible, falso,
que os concellos teñan que pagar, para que? Porque, claro, se se paga todo en metálico, e xa facilitamos a privatización deses infraestructuras. Moitos concellos están dicindo, así non compensa. Que queren, liquidar vostedes o consorcio por esa vía, xa que non foron capaces de facelo pola outra? Queren vostedes abocar os concellos a que abandonen a prestación deses servicios para entregarlo ás empresas amigas, como no caso do Souto de Leixa, para que as familias paguen máis e para que os usuarios dese servizo estén peor atendidos? Esa é a súa proposta. Señor Feijó, emprazo a que retire estes requerimentos, a que negocien a Xunta de Galiza cos concellos no seo do consorcio, no seo da comisión de seguimento, cal é en concreto a aportación que os concellos deben facer, e emprazo, por tanto, a que respete a lei e a que respete os procedimentos dos que o consorcio se dotou, en tanto siga vixente. Anunciaron vostedes que moitas o ian disolver. Gracias, segue vixente moitas porque o consorcio foi unha boa idea, aínda que a vostedes non lles guste. Mais nada, moitas gracias. Ten a palabra para a réplica o presidente da Xunta. Moitas gracias, señora presidenta. Señoría, xa vexo que hai dous tipos de recortes, os que fan os compañeros do BNG e os que fan os demais. Pero as declaracións do seu compañero do BNG son moi claras. Permítame que os siga citando. Hai que reducir o non imprescindible para que a liña entre ingresos e gastos se manteña cun aforro mínimo. Señoría, isto é a expresión nacionalista do control do déficit público. Por tanto, para unha vez que teñen un alcalde nunha cidade, deberían de escoitalo un pouco máis. Porque sería bo para todos, polo menos, falar en serio para a xente que nos está escoitando e que está esperando de nós acordos, consensos, para atopar as mellores solucións nesta crise. Efectivamente, señor Imerich, deberíamos de celebrar que en Galicia, en plena crise económica, yo volvo a repetir, estemos incrementando 6.000 novas plazas en comedores escolares. Deberíamos celebrar que en plena crise económica pudiéramos entre todos poñer a disposición 31.500 ordenadores para os rapaces da ensinanza pública. Deberíamos de poder celebrar que hai 29.000 rapaces que antes non podían estudiar nunha terceira lingua e agora sí que poden. Deberíamos de celebrar que se incrementaron as prazas nas escolas do idioma nun 22%. Deberíamos de celebrar que con diñeiro público somos capaces de crear 5.000 novas prazas de formación profesional. O que deberíamos, señoría, era convencer os nosos profesores de que os necesitamos máis que nunca, e do mesmo xeito que os médicos foron responsables e consecuentes, aplicando un catálogo de medicamentos dentro da súa liberdade de prescripción en contra dos intereses das farmacéuticas e do Partido Socialista Obreiro Español, os profesores tamén os debemos facer un chamamento á responsabilidade porque os necesitamos. Eso sería moito máis efectivo e moito máis responsable coa sanidade e coa educación pública que ir na cabeza das manifestacións en contra da educación pública en Galicia. Sería moito máis responsable, señoría. Moito máis responsable. Señoría, sería moito máis responsable decir que Galicia de momento está incrementando o Risga un 3% a renta e integración social fronte a conxelacións das pensións na Administración do Estado. Sería tamén moito máis responsable celebrar que incrementamos casi un 12% as partidas destinadas a comedores escolares e albergues porque o necesitan nesta crise económica. Sería, desde logo, moito máis responsable, señoría, utilizar a política dos consorcios de forma responsable. É dicir, non impedir que un concello poda ter unha residencia a terceira edade ou unha guardería se non está dentro do consorcio, cousa que facían vostedes. Os que non estaban no consorcio non tiñan dereito a servicios sociais. Vaya, rematando, e aquí teñen dereito os que están no consorcio e os que non están no consorcio. Dimos un plazo para alegacións a todos os que están no consorcio que fagan as alegacións a ese requerimento que, insisto, nace do acordo do consorcio suscrito polo goberno bipartito. Probablemente vostede nin siquiera saiba o que firmaba ese goberno. Mais nada, moitas gracias. Moitas gracias, presidente.